Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela pero efectiva para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompañote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitas gracias por estar sempre aí con nós. Eu encantado de estar aquí, sempre ben acompañado. Que tal estamos? Ben. Con ganiñas de comenzar? Sí. E vos na casa tamén? Noemi ten un Instagram que se chama Maternidade Curiosa. Hoxe estimamos a falar das redes sociais porque Noemi ten un Instagram que é a Maternidade Curiosa, onde fala cousas sobre que facer cos nenos, ou facer manualidades, ou plans. Ten unha conta que está moi ben, eu non quería ter fillos, pero ahora vendo os plans que fai, como disfruta dos pequenos e todo, bueno, eu quero ter pa aí 5 ou 6. Cando eu estaba embarazada a nosa primeira filla, pois buscaba todo, un pouco todo, que me podía facer falta, que non, que sería útil, que se vende como útil, pero non é tanto. E díxome David, pero como non te abres unha conta e eso mismo que buscas, seguro que a alguén máis lle interesa. E así empezou todo. Imos dibuixando círculos suaves, co pescozo, pequeniños, vale? Movimentos suaves. Cambiamos o sentido. Veña, vamos ahora a ir baixando, ombreiros, dibuixando círculos. Bueno, rapaces, teño unha pregunta para vos. Cando non tedes tempo de ir a un gimnasio e demais, antes como facíades na casa? Quero dicir, que víades para facer deporte? Cambiamos de Eu é certo que teño sentido. unha carpeta de guardados no Insta chea de entrenos de 7 minutos, de 12, de 15, porque hoxe en día divulgase moito de Xuntamos máis nas cadeiras. exercizo en redes. E bueno, eu teño unha carpeta de guardados. Que fixen eu moitos? Bueno, eso é outro tema. Pero Guardábalos porque che parecían interesantes, pero despois xa aplicalos é outra efectivamente, cosa, ¿no? guardados estaban. Cambiamos sentido. En YouTube tamén. Sí, Tamén. nas plataformas digitais, sí. E ti, Estrella, como facías? Eu paseaba, pero cando busco algo, ponme máis que nada a YouTube, sabes? Claro. Iso é a solución, agora está ChatGPT. Tamén, Non, tamén. Chat- Xuntamos as pernas, xeonllos. E ti, Silvia? Pois, bueno, eu como bailei toda a vida, pois máis ou menos, senón a min sí que me gusta ir camiñar. E tábatas, eu cando teño así Cambio. pouco tempo, fago tábatas, que as collo así de YouTube ou de Instagram. Eu recoñezo que na casa dame bastante preguiza facer, o sea, fago, pero non é o mesmo, non me motiva igual que nun gimnasio, estar aquí ou a facelo con xente. Que opinades de facer deporte individual ou un equipo ou en parella? Eu en casa conseguín volverme motivar, a verdade. Cambiamos de pé. Eu en equipo ou en parella, teño claro. A min sempre me gusta máis así en conxunto, facer o deporte. Parece que costa menos ou implicaste un pouquiño máis, non? Picaste co compañeiro, coa Eso tamén é compañera. certo. Verdad? E ti, Estrella? É porque estás acompañado, iso tamén é un aliciente, sabes? Sí. Moi ben, para a clase de hoxe o que imos a necesitar é unha pica, que ven sendo un pau da vasoira, e unha altura, vale? A parte da esteira. Así que, colle de todo que comezamos. Eu necesito morrer e berrar e decir e facer o ridículo e todo eso, que son eu moito deso, non sei se nota. Non me teño que cortar, e se vou a un gimnasio, pois, se cadra, pois berrar non está moi aceptado, entón prefiro na casa. E outras veces que estou máis charlatán, apetéceme falar ou picarme ou según o que queira adestrar, quedo con xente, adestro con xente. Moi ben, collemos o pau, e o que imos a facer son 2 exercicios de quecemento, mans separadas a anchura dos ombreiros, pés separados a anchura das cadeiras, e imos a facer unha rotación de tronco, vale? Imos soltar cara ao lado, collo aí no centro, e soltamos cara aos lados, eso é. Cada vez que vou cara ao lado, envigo cara adentro. Imos gañando mobilidade na columna, activando o corpiño pouco a pouco. Buah, estou me mareando xa, Eso é, acompañamos ca mirada. Último a cada lado. Moi ben, e paramos no centro. E agora o que imos a facer é aí unha pequena rotación dos ombreiros. Imos a gañar aí un poquinho de mobilidade. Collemos o pau, agarramos polos extremos e o que imos a facer é, pasando por un lado, imos cara atrás.
abrindo o peito. Volvo polo mesmo lado que saí e ahora cara ao outro. Min pa un lado saldeme, pa outro non. Como? Para un lado... Para un vale, lado, porque eso é mira. normal, porque sempre temos un lado máis dominante que o outro e o mellor tamén pois tenemos algún tipo de molestia nalgún sitio que non se pode impedir facelo da igual maneira que do outro lado. Entón, isto como todo. Eu, por exemplo, son diestro e dáse mellor facer as cousas ca dereita que ca esquerda. E vos? Eu son diestro tamén, así que, sí, dereita. Pois eu teño máis forza ca esquerda que non ca dereita. E última, a cada lado. Eu son... E son diestro tamén. diestra, pero bailando sempre fun zurda. Moi ben. Perfecto. Poñer o pau así para atrás, dáseme mellor con un lado. E tamén estaba notando que me facía a espalda cric, cric, crac, crac, cru, cru. Dixen, ui, debo de facelo ben que crepita isto. E o que imos a facer é subir elevando os brazos, vale? Vou a comezar subindo co pé dereito, o que fago é subo arriba e baixo. Vale, intercambio. Cando subo o pé, subo os brazos, de acordo? Empezo subindo o pé dereito, unha vez que estou subindo o pé dereito, se estou subindo os brazos, subo o pé esquerdo e baixamos, de acordo? Imos alá, va. Cambiamos. Eso é. Eso. Ui, que me perdo. Para non variar. Como vamos? Ben, Ben. Eu desorientada xa. Alternando unha e outra. Imos ir dúas máis con cada perna. Última. Vale. Subo os brazos, baixa, non sei que, conta tal. Claro, pasou o que tiña que pasar, que levaba moito tempo sin pasar, que era que me descoordinase totalmente, fixera, pois o que viña. Imos a repetir de novo o exercicio, vale? Veña, vamos alá. Vai unha. Dúas. Tres. Ui, Cinco. perdínme xa. 6. Eso. 7. 8. Vamos, dúas máis. 9. E 10. Moi ben, relaxamos. Deixamos a banqueta neste momento ao ladiño. O deporte acompañada. Porque é unha rutina saudable, pero xa faz con xente é mellor, porque estableces as relacións sociais e o falar. Home, o ser humano é un ser social, non un ser solitario. O que imos a facer é unha zancada. Estendo a perna, separamos ben. Recordamos, xonllo de diante non sobrepasa a punta do pé. Xonllo de atrás, dirixímolo cara ao chan, vale? Flexionando. E aquí empezamos nesta posición cos brazos. E o que vamos a facer é 10 repeticións de zancadas e cada vez que baixo elevo brazos, de acordo? E volvo a posición de inicio e volvo a repetir isto 10 veces. Primeiro cunha perna, despois ca outra. Sempre, o sea, ca perna dereita ahora, facémoslo 10 veces. Ok. E despois ca perna esquerda, de acordo? Adiantamos a perna dereita, o pau aquí no muslo, baixamos, elevo brazos. Eso é. E volvo a facer. Exhalo cada vez que baixo os brazos. Van 4. 5. 6. 7. 8. 9. E 10. Cambiamos de perna. Mesma posición e imos alá. Collo aire e exhalo. Inhalo. Exhalamos. Levamos o embigo cara dentro. Xonllo o cara ao chan.
Sete. 8. 9. E 10. Eu o tema de facer deporte é algo que me parece xenial, porque hai moita xente, pois, é verdade que non ten tempo, hai outra que non pode directamente, isto parece que non se pode decir, e vivimos nunha época onde todo costa e costa moito. O pulso activo me parece moi entretido, porque sempre hai algo, sempre hai algunha risa, sempre hai algunha anécdota, e pareceme que é moi dinámico e pásanseme realmente os 20 minutos voando. Imos a repetir este exercicio. De novo, imos a adiantar a perna dereita e imos alá. Quero vixiar... Por que imos e ti non estás aí? Tranquila, que vos acompañar ahora. Solo quero ver que o fagades ben, vale? Collemos aire ao baixar e exhalamos. Eso é. E eso é, Anxo, vixiamos que esa xeonllo. Non, eso é, eso é. Ben, estrelliña. Controlamos con xeonllo non sobrepasa a punta do pé e levamos o xeonllo de atrás cara ao chan. Mantén a posición, sube. Eso é, vale, se nos costa moito, cantas van? 10. Vale, moi ben. Cambiamos de perna. Non se perdonen. Dádelo a facer moi ben, vale? Cambiamos de perna. Gracias, tú tamén. Ui, que Ben. se arrancaba, Nos colocamos, collemos aire ao baixar e exhalamos ao subir. Eso é, se nos costa moito así, podemos apoiar o xeonllo no chan ou incluso ca pica facemos o mesmo exercicio, de acordo? Deixámola no chan apoiada. Eso é, estrelliña, moi ben. Ben os brazos cara arriba, ben estirados. Eso é, abrindo ben aí a espalda. Cantas van? 10. 9. 10. Va. Señor profesor, se escaquea con este de vou corregir. Estaba canso, seguro. Estou segurísimo. Imos ahora cos agachamentos, de acordo? Parecido, xa fixemos máis veces, pés separados a anchura das cadeiras, os brazos témolos aquí, nesta posición co pau, e collemos aire ao baixar, exhalo ao subir. Collo aire ao baixar, cu hacia atrás, exhalamos ao subir. Suben o pau, brazos extendidos, apreto glúteos, envigo cara adentro, giro aí de cuádriceps e arriba. Van 7, se non me equivoco. 8. 9. E 10. Moi ben. Que o Edi se primeiro fai as cousas con nós, o noso ritmo para ensinar e todo, pero é que é normal que un profesor esteña atendendo aos alumnos e os corrixa, porque senón... O peso morto, de acordo? Ahora, mantendo sempre o pau en contacto con nós, pés separados a anchura das cadeiras, von levando o cuiño cara atrás, semiflexionando as pernas, o peito sempre aberto, espalda reta, von baixando, pernas semiflexionadas, chego hasta esta altura, máis ou menos, mirada ao frente, apreto glúteos, apreto aí cos pés contra o chan, envigo cara dentro e subo. Collemos aire e soltamos o torso inclinado hacia adelante, sempre mantendo recto, apretamos glúteos e subimos. Mantendo a espalda reta, os ombreiros cara atrás, dando aí conexión escapular. Van 7. 8. 9. E 10. Habíalle que meter aí uns disquiños no peso morto, ou unha barra con peso, ou un sacho, ou unha pala, ou que sea, pero un pau así da vasoira. Vou a colocar o pau aquí aproximadamente e vou a colocar en posición de táboa, poñendo os meus pés na banqueta. Si me costa moito cos pés, cos xeonllos, vale? Ímonos a colocar nesta posición, cas puntas dos pés encima da banqueta, colocámonos aí completamente recto o corpo, e o que imos a facer é toco unha, toco outra,
toco unha, toco outra. Vale, miramos que non subamos o cu para arriba, nin levemos a pélvica no chan, vale? Nin que haxa moito balanceo, de acordo? Collemos aire, exhalo, tocando. Bueno, hasta logo, Mari Carmen. Bailan. Mire, o profe, Que pasou? vou non facer sin banqueta, porque senón alabou. Son 30 segundiños. Ánimo, xa queda pouco. 3, 2, 1. Vale, xonllo so chan. E que a banqueta na táboa marchou. Que tamén che digo, bendita hora que marchou porque agradece moitísimo facelo mellor dende abaixo que non na banqueta. O primeiro exercicio ímolo a facer un pouquiño, digamos, máis doado e a seguinte imos atrever un pouquiño a facer un pouquiño máis complicado. Ben, separo as pernas, brazos tendidos cara atrás, e o que vou a facer é elevo unha perna e fago unha flexión de tronco cara adiante e toco o copao no pé, vale? E vou a un lado e a outro. Que me costa moito así? Váleme que a perna flexionada, de acordo? Váleme este exercicio. Imos alá, vale? Collemos, e incluso se que me costa moitísimo así, pois, sin despegar a cabeza, elevo perna e acerco o pau. Nós, como estamos moi en forma, verdad? Ímos a facer aí, imos a facer unha flexión de tronco, collemos aire e ímos aí 5 veces a cada lado. Eso é. Apoio vértebras. Eso, controla a baixada. Van dúas. Eso é. Quédanos dúas. Moi ben, estrelliña. Ah, sí. Eso é. Última a cada lado. Moi ben. E relaxo aí uns segundiños. Aínda que non quedase tan V perfecta, eu penso que defendín un chisquiño ao exercicio. Eu penso que a V ainda non cheguei, debo de andar pola M ou pola N. A ver se algún día chego a facela, pero bueno, todo se andará. E agora ímolo a complicar un chisquiño máis e imos intentar facer 5, pero cas dúas pernas a vez, de acordo? Ai, En vez de facelo unha e outra, facémolo cas pernas a vez. Que nos costa moito así? Pois cas pernas flexionadas, vale? Veña, Ímolo intentar. ímolo a intentar, na A ver que casa sae. tamén. Ben, collemos aire e exhalo. Eso é. Collo aire atrás, exhalamos. Veña. Eso é, quedanos dúas. Moi ben. E última. Perfecto. Deixamos o pau, estiramos brazos, estiramos pernas. Moi bo traballo. Aguantamos aí. Collemos a perna dereita, empuxamos cara ao lado esquerdo, miramos cara a man dereita. Perna de abaixo estirada. Cambiamos de lado. Bueno, cal foi o exercicio que vos costou máis? Este último, Este último? bastante, sí. Eu diría, pa min, o da táboa tocando o pau, eh? A Tamén, ese min É tamén. bastante tamén. intenso. Moi ben. Para min hoxa clase non foi doada porque había moita coordinación. Sentámonos. E eso... Separamos as perniñas. Collemos aire arriba. Soltamos cara ao centro. Xuntamos as mans, vamos cara a un lado. Aguanto aí. Imos cara ao outro lado. Aguantamos aí, recordamos na casa cada un que estire o tempo que considere necesario, de acordo? Imos cara ao centro, despaciño, ímonos a colocar de pé. Só nos queda estirar aí, como fixemos antes. Imos a tirar aí do peito e cara atrás, aí agarramos as mans, abrimos ben o peito. E xa, para acabar, imos co pescozo suave a un lado, o outro.
Perfecto, moi ben, fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por acompañarnos unha mañán máis aquí en Pulso Activo. Recordade, manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque o corpo vai no agradecer. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, moi ben, sí señor. Eso é, Estrelliña, choca aí. Come. Ah, me choca. Unha campeona.